Ola a todos. Hoxe no especial Eleccións de as Respostas entrevistamos a Luís López Bueno, candidato á alcaldía polo PSOE. Bo día, gracias por aceptar a invitación de Biondi TV. Gustaríamos comezar por coñecelo un pouco. Vostede onde naceu? Bueno, en primer lugar, gracias a vos por invitarnos, que estamos encantados de participar aquí en Biondi TV con vos. Ademais, parecenos un proxecto moi interesante para, dinamización da lingua galega, non? E que os máis cativos e cativas teñades a oportunidade de desenvolvervos no idioma. Eu nací aquí na Estrada, é certo que a miña familia é de San Miguel de Castro, dunha parroquia que fai fronteira con Ponteulla, e ben, de feito, eu fui un alumno do Pérez Biondi entre primeiro de primaria e cuarto, e nada, estou encantado de estar aquí. En que colexio estudou? Que estudos ten? Vale, pois eu estudei en varios colexios. Como xa vos dixen, estudei aquí, de primeiro ao cuarto, despois, a miña familia colleu un negocio en San Miguel de Castro e entón marchei para o cole de Oca. Estuve en quinto e sexto no cole de Oca. Despois, aínda saltei para o Lourdes, fixen eso no Lourdes, o bacharelato fixeno no Manuel García Barros, e daí xa, fui para Santiago, estudei Dereito, na Facultade da Universidade de Santiago en Compostela, e ademais teño un mestrado en Dirección e Xestión de Empresas. Seguro que cando era pequeno soñaba con que de maior quería ser? Bueno, pois de pequeno, eu de pequeno quería ser bombeiro. O que pasa é que despois tiñalle medo un pouco ao lume, cando era en grandes cantidades, entón xa se me quitou o soño, non? Xa non pude ser bombeiro. Pero bueno, nada, despois co paso do tempo, fui-me orientando un pouco cara ao mundo xurídico, non? E ademais, eu tiña claro que me parecía unha profesión útil, sobre todo para, resolver problemas do día a día a xente, e entón, tirei por aí. Cando ia á escola, como era o trato dos mestres cos alumnos? Pois era moi bo. Imagino que, quizáis os métodos agora evolucionaron un pouco, non? E, igual nós non tiñamos esta tecnoloxía para poder poñer en marcha unha televisión propia, pero sí, era un bo trato, non? Ademais, eu tive a sorte de que tive moi bons profesores sempre, non? Tanto aquí como, por exemplo, no cole de Oca, un dos profesores que me marcou a min foi Espiño, non? Que ademais era o titor da nosa clase. Despois tive a sorte tamén de coincidir con el incluso no propio partido polo que me presento, no Partido Socialista, que era un militante histórico da nosa agrupación, e sempre tive moi bons profesores, a verdade. Despois, a medida que vas avanzando etapas na pirámide do ensino, é certo que o trato é un pouco diferente, pero sí, en xeral eu estou moi contento cos profesores que me tocaron e como nos trataban, como levaban as clases, como incluso en temas persoais, non, que che podían botar unha man, pois a verdade é que estou moi contento e repetiríaos a todos. Houbo algún profesor que recorda de xeito especial durante a súa época como estudiante? Xa falei de Espiño, que xa che digo, era un profe que non lle facía falta poñer castigos, xa só cando te miraba xa sabías que algo fixeras mal e que non se repetira, non? Pero así algún outro que me marcase, sobre todo na facultade, porque tes máis variedade de profesores, non é un núcleo tan reducido. Pois na facultade seguramente algún Bernardino, por exemplo, que nos daba unha asignatura que se chamaba Procesal Penal. Era moi bromista, non? E facía así algunhas bromas, algunhas veces de mal gusto, así diante de toda a aula. E, servíanlle para explicar as cousas. Entón, parecíame curioso utilizar o humor como un método de ensino. Cando vostede estudaba, cree que a educación era mellor antes ou agora? Eu penso que é mellor agora. Hai moita xente que é nostálxica dos métodos, eu penso que arcaicos, de memorizar e repetir e escupilo despois nunha folla, non? Eu penso que os métodos que existen agora, este é un exemplo, pero hai moitos máis, non? Poderíamos falar de moitas outras cousas que se fan nos centros de ensino, e ademais na Estrada temos a sorte de que os equipos de profesores dos distintos centros teñen iniciativa e levan adiante proxectos propios e ademais algúns xenuínos que só se fan aquí na Estrada. Eu entendo que eses novos métodos permiten
que vos teñades protagonismo, que sexa un ensino interactivo, non? Que ao final é o que se supón que ten que ser, non simplemente pois, un profesor explica unha cousa e despois ti tes que xestionar o que te explicaron, sino que sexa pois de dobre vía, non? Que teña feedback, que ademais permita que os estudantes entendades o que estades estudando e ademais que teñades un pensamento crítico sobre eso, non? Eu creo que os novos métodos é o que permiten e penso que o ensino é moito mellor agora que antes. O cole onde vostede estudaba estaba en boas condicións? Sí. O certo é que cando a mí me tocou estar aquí, antes estaba en boas condicións, eu penso que agora está un pouco mellor, sobre todo os interiores, pero sí que estaban as instalacións en boas condicións, non? Agora, desgraciadamente, na Estrada é certo que en algún centro hai problemas graves nas instalacións nas que se dan clases, non? Todos puidemos ver que hai no IES Antón Losada un aula provisional ali fora, todos coñecemos os problemas que teñen os pabillóns sobre todo, do cole do Foxo, do cole de Oca e do cole de Codeseda. Ben, eu penso que hai moitas cousas que mellorar, pero cando eu estudaba as instalacións estaban en boas condicións, agora fixéronse certos avances en algunhas cousas, nos edificios, como non pode ser de outra maneira, tamén pasaron moitos anos. Pero sí, sigue habendo deficiencias nos centros que hai que arranxar, claro. Falando un pouquiño do noso caso. No noso centro temos un pabillón que se inunda cando chove. Un campo de fútbol que parece unha lagoa tamén cando chove. As luces das aulas non iluminan o suficiente. Que faría para arranxar eses problemas? Pois poñer en riba da mesa os recursos económicos necesarios. Eu entendo que o pabillón de Pérez Biondi, que non esqueceu antes, pero tamén dixéstelo vos, ten uns problemas graves de filtracións de auga, pois hai que repoñer a cuberta e mellorar a instalación no que sexa posible, non? E aí pasa por poñer recursos económicos en riba da mesa, porque ademais é unha instalación que lle pertence ao Concello e o seu mantemento e as melloras que se fan nel dependen do Concello, e eu entendo que pois os alumnos e alumnas, pero tamén outros usuarios que hai na Estrada, non? Que é un pabillón que se pode solicitar para practicar deporte, pois tanto os alumnos como os veciños e veciñas teñen que ter unhas instalacións dignas, non? E eu entendo que iso pasa por poñer en riba da mesa os recursos económicos que sexan necesarios, nada máis. Fixemos un traballo sobre as dificultades que se poden atopar as persoas con discapacidade para desenvolverse nun pobo. Pensa vostede que a Estrada está adaptada para persoas con discapacidade? Que faría para mellorar a situación? A Estrada non está adaptada para persoas con mobilidade reducida e ti que tes un esguince valo comprobar agora nestes vindeiros días, non? Espero que sexa pouco tempo, pero valo comprobar. A Estrada non está adaptada para persoas con mobilidade reducida. De feito, na prensa local non é raro pois ler de cando en vez algunha nova de dificultades no acceso, xa non só a edificios públicos, que tamén, sino tamén a negocios privados, non? Ao final, unha persoa que está pois en cadeira de rodas ten que facer a compra no supermercado igual que a facemos os demais, ten que facer as súas compras en determinados comercios, e é certo que durante este mandato se levou adiante unha boa iniciativa, o que pasa é que o Partido Popular da Estrada pois, non executou todo o que debería executar, non? Hai unha mesa de mobilidade que está aí para facer seguimento sobre un plan de mobilidade que existe na Estrada, non? Ben, nesa mesa de mobilidade levanse proxectos, e hai unha asociación que é Kogami, que aglutina un colectivo de persoas que en moitos casos teñen diversidade funcional e, polo tanto, teñen necesidades de accesibilidade. E a eles non se lles dá traslado deses proxectos antes de leválos á mesa xa para deixalos como acordados, non? E aí existen moitos problemas. Eu, de feito, recibo chamadas con certa frecuencia de persoas que teñen, como vos digo, mobilidade reducida. Xa non é só que estés nunha cadeira de rodas, sino que teñas unha idade xa avanzada que non che permita a mesma agilidade e que se atopan problemas serios á hora de acceder a negocios, a edificios públicos e a andar polas ruas da Estrada, non? Eu entendo que aí Kogami ten que botarnos unha man, temos que utilizar a súa boa vontade, utilizar no bo sentido, non? Pero darlles os proxectos de desenvolvemento ou humanizacións antes de que se leven adiante para que eles teñan unha opinión e poidan verificar que ese proxecto é amable dende o punto de vista urbanístico coa mobilidade das persoas.
Antes de presentarte á alcaldía, tiña outro emprego? Sí, eu antes de presentarme á alcaldía estaba traballando para unha cooperativa que facía desenvolvemento tecnolóxico. Entón, bueno, éramos varios socios, había uns socios que eran técnicos, eles facían todo o que era cables e soldaduras e informática, da que eu, bueno, sei o básico, pero non para traballar diso, e eu levaba a parte de empresa, eu era o, bueno, xefe de administración, e levaba toda a parte de papeles da empresa, levaba a parte económica, e levaba a parte de, bueno, subvencións públicas que tiñamos para desenvolver proxectos de innovación. Eu despois deixei o proxecto, porque tamén tiña outras metas, a cooperativa era moi pequena, e pasei a traballar ao Servizo de Xustiza, traballo para a administración, estive en Lalín como interino e agora estou traballando no Rexistro Civil en Ponteceso, que é un pouco máis longe daqui, pero bueno, é o que toca. Que o motivou para ser político? Bueno, pois eu sempre estive moi relacionado coa política por unha cuestión de familia, non? Ao final, meu pai, bueno, foi socialista de sempre, foi nas listas do Partido Socialista, miña nai foi socialista de sempre, tamén foi nas listas con Dono no 2007 e no 2011, e eu no 2015, bueno, eu son afiliado das Xuventudes do Partido no ano 2010, e no 2015 fun na candidatura de Dono tamén. No ano 19 chegoume a oportunidade de presentarme como candidato e eu que son así un pouco botado para adiante e cabezón, pois dixen que por suposto, non? Ademais, eu vexo, e o que me motivou para presentarme, é que a estrada vai en decrecemento, non? E podemos ver todos, son os datos, cada vez baixamos máis de poboación, estamos a piques de perder os 20.000 habitantes, unha cousa que non pasara nunca na historia deste concello, estamos nos peores números dos últimos 180 anos, nunca fomos tan poucos veciños e veciñas, e ademais eu vexo que o proxecto que tiña Dono no seu momento sigue vixente hoxe en día. Na estrada hai unha crise industrial, non veñen empresas novas ao polígono de Toedo porque non hai solo público industrial, e ben, eu penso que as solucións que nós plantexamos son as que poden poñer a estrada na senda do crecemento e por iso me presentei. Vostede preséntase polo PSOE. Dende cando é membro deste partido? Pois, xa vos digo, son afiliado das Xuventudes do partido no ano 2010 e do partido, se non recordo mal, desde 2015 ou 2016, por aí sería. Levo moito tempo, xa vos digo, dentro da organización, non? E ao final, bueno, eu penso que levar tempo dentro da organización facilita moito as cousas, sobre todo a hora de coñecer outros compañeiros, non? E poder contrastar que se fai nos seus concellos, que poderíamos facer nós aquí, ou incluso de ofrecerlles información, non? De feito, algún compañeiro ou compañeira tenme chamado nestes últimos meses para collernos cousas do programa electoral da Estrada, porque ademais aquí fomos pioneiros, e bueno, vou falar polo grupo municipal, que ao final eu represento ao grupo municipal, fomos pioneiros en algunhas cousas en Galicia, non? Durante a pandemia, nós propuxemos, xa no mes de abril do ano 2020, propuxemos crear un bono para consumo no comercio local, darlle á xente un bono de 30 euros que terían que completar con outros 20 ou os que foran, non? Para que puderan mercar no comercio da Estrada e así non terse que ir a outras partes e que o comercio da Estrada funcionara máis. Ben, pois fomos o primeiro concello de Galicia en ter unha proposta como esa en riba da mesa. Despois, Vila García, Santiago de Compostela, incluso a Xunta de Galicia, colleron esta idea e levaron á realidade, non? Mentres que aquí o Partido Popular da Estrada non a quixo nin sequera discutir. Ben, como vos digo, eu levo moito tempo metido na organización, ademais estou na Executiva Nacional Galega, que é a dirección do partido a nivel galego, estou no Comité Nacional tamén galego, estou na dirección provincial non, pero no Comité Provincial sí, bueno, estou en moitos sitios dentro do partido e creo que é útil que a Estrada, bueno, pues estea representada nos órganos de decisión dun partido. Queremos saber un pouquiño máis sobre algunhas das súas ideas. Cales son as súas propostas a nivel educativo no seu programa electoral? Ben, pois a nivel educativo pensamos que hai que resolver determinados problemas que levan anos enquistados, non? Un deles é a escaseza de alumnos en algúns centros de ensino. Para nós non ten moito sentido que exista na Estrada colexios que teñen, bueno, pois, moitos alumnos, mentres que outros viven na circunstancia de se para o ano pecharemos ou non, como pode ser o caso do Cole de Oca, que agora é o que menos alumnos ten. Nós entendemos que hai que, bueno, pois, abrir un melón difícil de abrir, que é cambiar as zonas de influencia dos centros.
E para iso temos que abrir unha negociación entre os centros, as direccións dos centros, as AMPAs e tamén as empresas de autobuses, porque ao final, desgraciadamente, no organigrama do ensino de Galicia, as empresas de autobuses mandan demasiado. Non hai unha decisión política, sino que hai unha decisión técnica dunha empresa de autobuses en concreto que che limita a ti, o político, o que queiras ti facer. Non? E, polo tanto, para nós non ten ningún sentido que na Xunta de Galicia pese máis a postura das empresas de autobuses que dos propios centros de ensino. Para nós non ten sentido e queremos abrir ese melón para que os centros de ensino que temos na estrada se manteñan, non? E sexan estables. Ademais, falando de estabilidade, tamén detectamos, e acontecen moitos centros, que determinados servizos e determinados programas, como pode ser o Plan Madruga, tamén poden variar dun ano a outro. E as familias deben ter a seguridade e a certeza de que o Plan Madruga se vai a dar nese centro, non? Por poñer un exemplo, que é o Plan Madruga. Nós entendemos que hai que estabilizalo. Para iso tamén temos outras propostas, como son un servizo de transporte baixo demanda, que non ten que ver con ensino, pero podería complementar e axudar a garantizar os plans Madruga de todos os centros. E, ademais, tamén penso que hai que abordar outra cuestión, falámosla antes, que era a das instalacións. Mellorar as instalacións dos centros de ensino, dotar a todos de patios cubertos e así mellorar tamén a calidade do ensino, sobre todo para os alumnos. Non? Se fose vostede o alcalde, que é o máis prioritario para facer na estrada? En xeral, pois para min o prioritario é atopar solo público industrial, contar con Zona Franca de Vigo, que Zona Franca de Vigo é unha entidade do Estado, da Administración, que ten moito diñeiro, teñen 3.000 millóns de euros en activos, e que, basicamente, se dedican, entre outras moitas cousas, pero unha das actividades principais que ten é desenvolver solo público industrial, poñer empresas neses polígonos industriais que desenvolven e cobrarlles a esas empresas que están ali instaladas. Non? Ben, eu penso que a prioridade para a estrada é resolver a crise industrial. Nos últimos 12 anos non houve ningunha empresa grande que viñera para a estrada, mentres que noutros concellos, da man de Zona Franca, si foron empresas importantes. A Nigrán foron dúas empresas en concreto, unha de 400 traballadores e outra de 500, e a Pontareas unha empresa de 600 traballadores. Eu penso que para a estrada sería diferencial contar con unha empresa deste estilo, non? E puxen exemplos de Nigrán, pero, por exemplo, a Frinsa foi para Silleda, con mediación de Zona Franca. En Cuntis van a ampliar o polígono, hai xa unha inversión multimillonaria dunha empresa do metal galega, xa comprometida e asinada, tamén da man da Zona Franca. Eu entendo que nós temos que ir por aí, e a prioridade é esa, que a través da creación de industria se xere máis emprego, e desta maneira tamén, as persoas da miña idade ou da vosa idade teñamos un futuro na estrada, porque un dos fenómenos que se está dando é que a xente nova que estamos na estrada, estamos por unha decisión persoal e, ao mellor, facendo un esforzo por estar aquí, pero moitos outros, e a vedelo comprobar co tempo, por desgracia, teñen que marchar a buscar o pan a Londres, a Madrid, a Barcelona, porque non teñen oportunidade de traballar do seu aquí na estrada. Eu entendo que hai que dar esas oportunidades e para min é fundamental, é o eixo da nosa campaña e eu creo que é o problema central a atacar para que a estrada se poña na senda do crecemento. Ten algunha idea innovadora para a estrada? Cal é? Temos unha serie de investimentos que eu creo que van a marcar diferencia e que son pioneiros a nivel galego. Nós, e saberedelo porque falamos moitas veces desto e falaremos deso todas as veces que sexa necesario, nós xa dende o ano 2019 queremos aproveitar o centro de saúde antigo que está na Avenida de Santiago, que agora está nun estado de abandono, para crear un centro integral de atención social, darlle unhas instalacións novas aos programas de servizos sociais do Concello, o Espazo Concilia, o Centro de Día, darlle un novo espazo á Gadea para que o Centro de Alzheimer estea ali, crear novos servizos, como unha unidade de atención á saúde mental, crear determinados servizos novos no Departamento de Política Social, e para nós tamén é unha idea innovadora, non? Porque ao final é aproveitar un espazo que agora mesmo está desaproveitado, centrar todo nun mesmo edificio e así mellorar de maneira integral a calidade asistencial dos servizos de política social da estrada. Cal é para vostede a cualidade imprescindible que debe ter un bo político? Sensibilidade cos problemas da xente.
eu penso que é fundamental que un bo político, en primeiro lugar, sexa unha boa persoa, e en segundo lugar, que teña esa sensibilidade especial á hora de, bueno, pues, tratar os problemas da xente, non? A cada un doenlle os seus problemas. E ti, como político, tens que atender aos de todos, non? E unha cousa que ao mellor che parece trivial a ti como persoa, para outra, pois é o problema central da súa vida e é a cuestión máis urxente que ten que resolver, non? Ter esa sensibilidade e esa empatía, eu penso que é a cualidade que hai que ter para ser un bo alcalde. Xa estamos nas dúas últimas cuestións, e non por iso menos importantes. Díganos unha característica positiva dos outros candidatos á alcaldía da Estrada. Ben, pois vou empezar dos máis novos aos máis vellos. Vale, Xoán, que se presenta polo BNG, de Xoán todo o que vai a decir é bo, porque Xoán é amigo meu. É amigo meu persoal. Xoán, o que ten de bo é unha moi forte convicción social, non? E el sempre lle gustou a política e sempre estivo implicado en movimentos políticos dunha ou de outra maneira. Agora preséntase como un candidato polo BNG e, dende logo, pois, eu como amigo seu, doulle todo o meu apoio, como amigo, despois nas eleccións, obviamente, non. Pero, bueno, como amigo, sí. Mar, bueno, tamén ten unha moi boa cualidade de ser emprendedora, non? Ao final, levou adiante neste último mandato, levou adiante un proxecto persoal que é Camiño Circular, e, bueno, eu penso que hai que ter valentía tamén para, bueno, pues, levar adiante un proxecto empresarial, ademais na forma de cooperativa, porque eu xa vos digo que traballei nunha cooperativa, sei como funcionan, moitas veces non son tan idílicas como parecen desde fora, non? As cooperativas son unha empresa máis, teñen un funcionamento un pouco diferente, pero bueno, son unha empresa máis, non? E entón hai que ter valentía para levar adiante eses proxectos persoais, e Mar tivoa e tena. Do alcalde, unha virtude que ten é que, bueno, coñece moi ben cales son os mecanismos do Concello. Tamén é normal, porque leva 12 anos ali, e entón, bueno, sabe cales son eses mecanismos. Moitas veces non lle saben ben, e é un problema que xa lle trasladei eu en moitas ocasións no pleno, pero, bueno, sí que é certo que coñece ben a vida municipal e o funcionamento dun Concello, xa digo, con normalidade, porque leva 12 anos no cargo. É unha cualidade negativa de vostede? Unha cualidade negativa miña? Eu penso que é unha cualidade negativa. Eu son cabezón. Son moi pesado cando quero algo. Entón, bueno, eu vexo que é unha cualidade negativa porque moitas veces ao mellor non é posible e en algunha ocasión perdo tempo buscando a maneira de conseguir, pois, determinada cuestión, non? Sexa algo para a estrada, sexa na miña vida persoal. Sí que é certo que son cabezón e eu teño como unha cualidade negativa porque moitas veces non pode ser e ti sigues lle dando voltas a ver como podes facer para que sexa posible. Pois moitas gracias por concedernos esta entrevista, foi un placer coñecelo. Que teña sorte nas eleccións do 28 de maio. Moitas grazas a vos e nada, a seguir co proxecto que xa vos digo, pareceme moi interesante e ademais contribúe a unha cuestión que eu tamén considero fundamental e que na política nos debería preocupar moito máis do que nos preocupa, que é a dinamización da lingua galega, non? Os números son dramáticos do uso da lingua galega, sobre todo na xente máis nova, e, polo tanto, proxectos como este son máis necesarios agora que nunca.